Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Moitísimas grazas pola vosa presencia no que eu creo que o primeiro minuto da fantasía e da ilusión, que sirva como símbolo e como exemplo a iluminación que hoxe imos a inaugurar, como símbolo e como exemplo da iluminación que lle temos que dar a esta cidade, da iluminación da autoestima, da iluminación de que por unha vez e xa nos creamos de verdade que como cidade somos imparables, que temos moitas cousas pola que sentirnos orgullosos os vigueses e viguesas. Dende Tenencia da Alcaldía a Concellería de Cascos Históricos queremos que ese orgullo sexa tamén o casco vello, sexan os nosos homes e mulleres que fixeron posible a nosa historia. Que esta iluminación de Nadal sirva para iluminarnos a todos e a todas, para que non paremos ni un só minuto en vendernos como cidade e en vendernos ese orgullo que temos que ter de ser viguesas e viguesas. Os nenos nos dan sempre moitísimas leccións, coa súa sorrisa, coa súa fantasía, coas súas ganas de vivir e de disfrutar, nos teñen que dar a lección do optimismo, nos teñen que dar a lección, en definitiva, de que podemos, si queremos, ser unha grande cidade, precisamente na que eles, os máis pequenos, disfruten, vivan e se encontren. Moitísimas grazas.